O Concello de Ribeira apoiará o Fondo de Cooperación COVID acordado pola Xunta e a Hostalería Galega para canalizar axudas dirixidas ao sector. A Administración Autonómica asumirá o 50% dos fondos, as deputacións o 30% e os concellos achegarán o 20% con fondos propios. O Concello de Ribeira apoiará pois ese fondo de cooperación e seguiremos tamén traballando pois en tomar medidas propias, medidas a nivel municipal, a nivel local, pois para poder seguir axudando dende o Concello, como xa fixemos ata agora con esas axudas directas do Plan Reactiva, con ese Plan PEL da Diputación, para o que o Concello tamén puxo pois unha importante suma de cartos, todas esas excepción de tasa de terrazas, etcétera, etcétera. Ademais de asumir esta porcentaxe das axudas directas, moitos concellos implementarán medidas adicionais no marco das súas competencias. En Ribeira aplicarán unha rebaixa na taxa de lixo ou permitirán a instalación de estruturas desmontables en varios puntos do municipio. A partir de agora, pois, estudiaremos poder rebaixar esa tasa do lixo, estudiaremos tamén, pois, esas, digamos, terrazas móviles que se poidan colocar para algúns establecementos, trataremos de facelo a través de algún tipo de ordenanza, así como pois ampliar ese servizo de envases takeaway que se teñen xa feitos e se levan xa repartidos pois unha importante cantidade, e ampliaremos ese servizo pois tamén a envases para cafés para levar, non? Tamén na Pobra ampliaron a autorización para a instalación de terrazas cubertas. Pequeno paso que demos fai tempo é o de autorizar esa cubrición das terrazas que se autorizaba en anos pasados solamente na época do Nadal, pois ahora está ampliada indefinidamente, non? Mentes dura a situación COVID, e, bueno, o fixeron os establecementos que o facían habitualmente, pero agora tamén hai algún máis que se está animando a facelo, desta maneira podan permitir algún, ou lhes permitirá manter a súa actividade en algún caso, pero falo tamén, por suposto, de algún tipo de axuda, que manteremos un encontro co sector para ver en que se pode concretar. Así mesmo, tanto as corporacións da Pobra como a de Ribeira apoiaron as concentracións convocadas polo sector esta mesma tarde en ambos os dous municipios.